Pois para pornos ao día dos temas de audiovisuales deste mes que estuvemos pois en Radio Escaparate, temos aquí a Isaac. Benvido, Isaac. Moi boas, chicas, que tal? E creo que traes compañía hoxe. Pois sí, hoxe como vou falar dun tema que gustalle a miña amiga Noelia, que participa no Radio Escaparate. Si, a nosa compañeira de Chío. Veña. Aquí a falar de actualidade, pero de todo, Pois benvida de novo outra vez, Noelia. Pois sí, hoxe trouxen un tema que, como esta sección vai de actualidade audiovisual, pois un programa que gusta moito últimamente. Hai dúas opcións. Dúas opcións, exactamente. Hai que das tentacións. Sí. Pero non, neste caso vou falar de Operación Triunfo, que é, para a xente que non o sepa, é un programa televisivo de TVE, da televisión española, no que 16 rapaces e rapazas cantan para conseguir gañar o concurso, como un escaparate para o seu mundo, para o mundo laboral, de cantar, sí. Efectivamente. Si están nunha academia aprendendo para despois cando Ou saia ao esa é a mundo. teoría, porque este ano... Sí, Como está este ano? Está moi quente, a verdade. Estamos aí competindo coa Raíña das Tentacións, non sabemos en onde hai máis salseo. Gran Hermano acabou, pero empezou o té e colleulle o relevo. 2.0. Pois eu simplemente digo que este ano non o estou seguindo de momento, porque a verdade é que cando comezou pilloume en época de exámenes non o comecei, e despois, pois, por unha cousa e outra tampouco seguín, así que deixo vos todas as vossas oportunidades para meterme aí as ganas de volver. Sí, vai che gustar. Poñeremo o día, que xa pasaron 3 semanas e fijo que hai cotilleos. Sí. Pois esta edición 2020 está composta por 16 concursantes que son Nick, Mayalen, Ariadna, Eli, Flavio, Eva, Rafa, Anajú, Hugo, Javi, Jesús, Nia, Gerard, Samantha, Anne e Bruno. Moitos nomes de seguido, pero fixo que as persoas... Eu sei Que sei os cal é ven, cal. Sí, o que os Claro. sigue, Ao os que principio seguimos confundía as tres mellizas, pero ahora está Sí. moi ben diferenciada. Efectivamente. Pois iso, facendo un repaso máis ou menos do concurso, na gala 1 non houbo expulsado e a favorita foi a galega Eva, que é unha das miñas favoritas tamén, non sei se é a vosa tamén. Era. Bueno, eu Era tamén hasta era que un vin o pouco. 24 horas e dixe, bueno, a veces é un concurso de cantar, pero tamén hai que ter en conta que non votara o teu compañeiro para salvalo, que é unha cousa que fan moito este ano. A mí pareceme unha falta Sí. de respeto. Dame igual que o teu amigo sexa o outro. Quen cantou contigo? Con quen estuveches traballando toda a semana? É que este ano en xeral creo que case ningún votou así ao seu No, compañero. ningún. Ningún. Votaron máis por amiguismo ou por relacións que por outra cousa. Polo simpático que eran. Sí. Sí, Pois a pero- verdade é que tamén digo que rompo unha lanza ao seu favor de que o ano pasado a xente tamén era moi criticada cando non salvaban, por exemplo, Julio non salvaba a Carlos porque salvaba a Sabela porque cantara con ela. Pero eu aí Entonces- estaba máis de acordo con Julia, entendía, a ver, que vale, que por unha parte, pois, Que hai- non salvar a esa persoa que Xusto. tal. Pero bueno, creo que sempre Pero os máis hai un meme en criticados. Twitter buenísimo que di: si Ana Guerra salvó a su compañera sin salvar a Luis Cepeda porque era su compañera, mucho tenéis que aprender vosotros. Pois eu discrepo un pouco, porque eu creo que Eva na primeira gala tiña demasiada responsabilidade porque era a favorita. E claro, ti cando eres favorito, o teu voto, se hai empate, vale doble. Entón eu creo que o ser favorito tens que pensar un pouco máis e deixarte levar un pouco por quen te cae mellor desas persoas. No, quen te cae mellor? É un concurso de cantar. Hai dúas, Claro. ou fas como a Alfred, que votaba sempre o mellor, inda que non fose compañeiro seu de canción, senón o que máis ocurrara toda a semana e o que mellor lle salira. Ou fas sendo boa persona votando o teu compañeiro de canción, votando o máis simpático, non é nin música nin compañeiro. Sí, pero tens que ver que tamén é un reality, Claro, é que Non están só- vivindo. Claro. Pero como Só lle con esas dixo cosas. Noemí, isto non é Gran Hermano. Eso, Ainda claro, que claro. Mayalen lle chame super, Sí. é Gran Hermano. E supostamente tamén teñen que valorar, ou iso di o xurado a veces, o que pasa na gala, non tanto o que pasa na academia ou nos ensaios. Eu creo que para eso xa está o xurado. O xurado xa os nomina, o resto Bueno, xa é... o xurado este Pero ano no. estáse ganando cariño do público a Tendo en pulso. conta que onte Natalia dixo que escollera unha canción moi bonita e non as escollen eles, só os nominados, pois a ver, igual o xurado ni sequera está vendo o mesmo programa que a nós, Cuidado. Pero non vos encantan os argumentos das nominacións? A min volveme loca. Sí, porque non ten, en Cada plan, un é mellor, dir a cada verdade. cousa contraria a outra. e ao final xa Fixéchelo non sabes. fatal, desafinaches un montón, veña, cruza a pasarela. Non deberías estar nesta academia. Cando lle dixeron eso a Arianda, quedei un pouco... Oh. Eu choraría
pero a lágrima Sí. viva. Pero Rafa, que no lle tienes eso. buena voz, tú lo sabes. Sí, porque tes así gracia que senón Carisma, sí. Carallo. que están fortes, ríamonos de Mónica Naranjo. Que vuelva Mónica. Que vuelva, que deixe a Illa das Tentacións, que volva. Ou que atraia, porque total... Pues mesmo, máis ou menos. Sí, a Pois é que verdade, sí. é verdade, marchou dun para outro, a verdad. Además está facendo un debut como presentadora buenísimo, polo que leo en Twitter, verdad? Sí, sí. Un día vin que era faino bastante ben. trending E topic esa eu... capacidade que ten para non mexarse a risa cando lle enseña vídeos que ela xa sabe que lle vai enseñar vídeos de xente poñéndolle os cornos á súa parella. Ela mantén a compostura. Ela a verdade que seria, sí. formal, eu por dentro estaría de partido. É que esa cara de póker é de anos de ensaiar, porque, telita. Sí, a verdade que ese programa tamén ten Pero por certo, cal é o teu favorito, Isaac? O meu favorito? Pois eu teño varios favoritos. Estou entre Eva, É Flavio, non me digas Flavio, A mí Eu- tamén me gustou Flavio, a verdade, teño pero que porque reconocerlo. sí, é verdade que Flavio ten unha voz así moi monótona, porque a verdade é que ten unha voz monótona. Non sirve tanto- para cantar outra cousa que non sexa o seu, sí, iso é verdad. Sí, e non, é complicado, non sei explicalo, pero sinceramente, gústame moito a súa voz, é unha persoa moi consistente que traballa e eu creo que vai ser un dos posibles gañadores de Operación A Triunfo. min, sabes que me parece que está moi infravalorada? Eu ainda non a vin ca gala en ningunha gala. Nia. Nia. 100%. Eu creo que vai Nia- ganar Nia e pareceríame No, injusto. non se vai a non ganar, ganara. non vai a Tampouco ganar teño Nia, eso. pero é quen o merece. Sí. Non vai a ganar Nia porque a xente molalle máis, pois Bueno, os, xa. teña razón ela cando a semana pasada dixo, dame moito medo facelo sempre ben porque a xente gusta o drama e eu non estou dando drama. E ten moita razón, porque por que nos gusta Flavio? Porque dá salseo con Eva e con Samantha. Aparte de que cante ben, por que nos gusta Eva? sí, Porque sí. ten salseo. Sí, E claro, 100% de acordo. debería ganar Nia, a única que non se está equivocando nunca. Ademais de que en calquera rexistro está impecable, sabe bailar, sabe cantarte en carácter. Bueno, pois eu nun vídeo que vira dela recordou na guerra moitísimo na voz. Uf, non me digas eso. No, no. Mira a actuación que fixo onte na Gala 3. Pois Sí. apunto. Increíble. E vemos a súa versatilidade vendo como cambia de canción, como Guantanamera en galas anteriores, como La Despedida nesta gala, que son rexistros totalmente diferentes e vese que adapta a voz perfectamente. Pois apúntome por aí mo día e para a semana pois Tens xa que ver, comentamos a Sí, cotillamos sí, sí. en Xa full. sabes que Pois sí. completo. nada, a poñerte o día, Alicia. Ata a semana, Esta rapaces. semana.